para él. Moi boa tarde a todos. Esta semana, xa sabedes, estamos celebrando os nosos 5 anos en pantalla con moitísimas novidades. E hoxe estreamos sección co grandísimo e o mesmísimo Antón Reixa. Un aplauso para Antón Reixa. Ui, perdón, Antón, que si non te collo ben por calquera cousa neste momento, dixámolo para despois. No, isto síntome como na propia casa. Está moi ben, estás cómodo aí. Na parte do mobiliario da casa que é máis importante. Sí. Casi tan importante como o asento e o papel. Pues probablemente, para cuidarnos. Para cuidarnos, sí. Claro. A verdade é que me sinto moi ben recibido porque é o sitio onde un pensa máis e onde o mundo avanza desde os retretos. Sí, señor. Que pensamos en recibilo con honores, non con olores, non vayan pensar mal. Claro, estás nun retrete que está moi ben e é un sitio moi importante na nosa vivenda, pero non te poñas demasiado cómodo. Xa, entendo que hai un límite, non? Hai un límite de tempo. Moitos médicos, facultativos, expertos están a decir que máis de 10 minutos, non sei que che parece isto, máis de 10 minutos é prexudicial para a saúde estar sentado aí. Seino, pero eu teño o vicio de levar a radio... A radio? O baño e iso, se vai interesante da radio, me quedo ali pensativo. Claro, é que é un sitio para reflexionar tamén. Teño tomado grandes decisións da miña vida. Por exemplo, traballar para este programa. Pues eso foi sempre, non? Foi así, ocurriu. Fantástico, despois veremos se foi unha boa decisión pola tua parte. Eu creo que tamén. Estou ben acollido. De contado estamos con Antón Reixa, que hoxe nos vas traer unha nova sección, non? O microscopio. Microscopio. Eu leo as noticias, sobre todo da prensa escrita, así polas márgenes, polas esquinas. Entón necesito, leo a letra pequena, entón necesito, e falo de marginalidades. Vale. Cosas que ao principio parece que non teñen importancia, pero son a vida. Pero sí que teñen. Fíjate. Fantástico, pois venos ben que alguén nos analice esa letra pequena, no microscopio. Pois será de contado, ti, date cómodo, non máis de 10 minutos, vale? Vale, no, ponme un cronómetro, ou dame un toque. Poñémolo o cronómetro. Fai unha perdida, fai unha perdida. Donche un toque, entón. Pero que estamos preocupados porque xa saben que Marcial Mouzo foi a Suiza para falar cos galegos e galegas que nos siguen dende ali, pero que me dixeron que Marcial sigue ali, que non quere volver. Que non. Xa che digo que non, Juan, que non volvo. Co bonito que é isto, esta